En caso de incendio y en caso de todas las emergencias, hay que chamar sempre pedindo axuda. E despois hai que asegurar o primeiro a seguridade do propio reanimador. Vale. Entonces, antes de axudar outras persoas, temos que asegurarnos de estarnos en unha boa situación. Normalmente, en caso de incendio, recomendamos sempre sair da vivienda, sair para fora e ventilar a vivienda, vendo portas, ventanas e todo. Neste caso que estamos a falar de incendios forestais, non nos interesa que o fume entre de fora para dentro. Entonces hai que poñer paños húmedos debaixo das portas, debaixo das ventas e intentarnos respirar o aire o máis limpo posible. Se o fume xa estuvese entrando na vivienda, se recomenda caminar a catro patas e poñer un paño húmido na boca para proteger a vía respiratoria. No caso de que ainda así chegásemos a inhalar fume, bueno, para calquera problema sanitario nos chamades o 061, vos damos instruccións, habería que manter a persona en posición de sentada, co tronco elevado, desabrocharlle a roupa que lle poida apretar, vixiar o nivel de conciencia. Se a persona perde o nivel de conciencia, hai que acostar de lado, en posición lateral de seguridade, se en algún momento incluso deixa de respirar ou non respira con normalidade, hai que facer reanimación, que por eso tamén chamade no 061 e vos explicamos como son as compresións e como habería que facelo. Vale. Antes de chegar a esta situación, se o fume ainda vemos lonxe, o mellor é abandonar a vivienda, abandonar a zona do incendio, caminando polas ladeiras dos montes cara abaixo e de fronte o vento, para alonxarnos o máximo posible, que o vento empuxe o incendio para lá e que nos vayamos cara a zona segura.